Nai, que me acaba de avisar Eva que xa está chegando, ainda nos temos que cambiar. Ah, que xa é hora? Sí, vamos. Ai, vamos. Bueno, ainda que teremos que explicar un pouco primeiro quen é Eva, non? Pois Eva Fernández é unha xornalista que como traballo de fin de grao decidiu crear Rebelico. Rebelico é unha revista de cultura galega que, como ben acaba de comentar Uxía, pois saliu daqui, da Facultade de Ciencias de Comunicación. E quen mellor que Eva pois para contarnos un pouco cales son os retos e oportunidades deste medio independente. Así que acompañádenos que aí imos coñecer. Vamos. Bueno, como primeira pregunta queríamos saber un pouco como nace Rebelico, que foi un pouco que te motivou a crear esta revista sobre tradición galega. Pois Rebelico empezou como traballo en fin de grao de xornalismo, porque xa dos uns anos atrás xa tiña pensado facer este proxecto, pero quería presentalo como as bolsas Nacho Miras, que eran ao final da carreira. Pero depois, no verán, antes de empezar cuarto, dixen, pois sí, porque seguir deixando as cousas para máis pa diante e non facelo xa. Entón, ao final, decidí facelo como TFG e pois, a temática da cultura tradicional é porque desde pequena estou no mundo do baile, da música e así, vía que non había como un medio completamente especializado na cultura tradicional e que nos medios xeralistas, que moitas veces que se trataba como, desde o meu punto de vista, non da forma máis adecuada que debería, entonces pois vía que facía falta como un medio que tratara de verdad a cultura tradicional pois coa importancia que se merecía. E un pouco creo que é iso. Para montar este proxecto, inspiraches en algún outro medio que houbera ou que foi o que fixo decidirte por este formato ou temática? Xa comentabas que estabas arraigada á tradición, pero que foi o que? Pois porque sí que, bueno, a mellor non era unha persoa que tuvera redes desde moi pequena, pero sí que empezara a ter redes, o que sei, 2 anos ou 3 antes de crear isto, e sí que había medios digitais, como por exemplo A Movida, que é unha revista de Vigo, que, bueno, ten edición en papel, pero está como ampliado nas redes. E gustábame moito o que facían e así, e despois tamén o meu titor tamén me ensinara outras revistas digitais de cultura de Cataluña ou cosas así, e sí que me gustaba o tema digital e como era así como fácil para poder empezar xa o máis pronto posible, e creo que por iso me decidín polo este formato. Nada, se nos podes comentar un pouco como foi o proceso creativo, un pouco desde esa idea principal ata despois ir desenvolvendo, pois supoño que tamén irías mudando un pouco o tipo de contido. Sí, ao principio ao principio só tiña principalmente como unha sección que, bueno, na web ainda sigue actualmente, pero non tiña moito tempo de seguila, que chamaba Trouleadas, que poñía como axenda cultural, digamos, porque era como algo que vía máis como unhas revistas deste tipo. Despois tamén, ao principio, non subía vídeos falando eu explicando cousas, porque tiña como máis vergonza a aparecer eu en persoa e tal. Entonces, ao principio só poñía tipo axenda cultural dese estilo e como post de fotografías, en plan como de crónica de eventos que iba, e despois pouco a pouco fun intentando modificar un pouco eso e iba evolucionando, intentando mellorar, e xa empezaba a crear vídeos falando eu e explicando cousas, ou cando iba a algún evento tamén gravar vídeos con unha entradilla do evento ou cousas así. Entón iso fun evolucionando pouco a pouco, e sobre a parte creativa que me contabas, sí, constantemente estou pensando ideas e temas novos que tratar, porque moitas veces é un pouco, a veces é fácil, digamos, pero como a parte o tradicional tamén é a miña parte de ocio, entón é como que vou a un sitio por ocio, pero tamén ao mesmo tempo tamén podo cubrilo na revista. Entón, bueno, así un pouco de todo. Sí, o sea, a ver, isto non sei se é un pouco desde descoñecemento, pero tamén a mí dá má sensación de que ao final un tema como que é a tradición tamén a veces o mellor é un pouco complicado como innovar e como buscar cousas novas, non? Sí, porque hai como algunhas cousas que a xente que se ven máis, por exemplo, na música ou no baile, cousas que son como máis coñecidas, e a veces sí que é complicado buscar cousas distintas ou que non estén tan contadas, porque a veces parece que está todo dito, pero en realidade cando hai que buscar un pouco máis a fondo e así. Algo super concreto. Sí, porque cando buscas e pos algo como super concreto, a xente dice, wow, claro, isto Claro. no mellor non coñecía tanto, así. Pero sí que, claro, que temos unha tradición super rica e hai moitísimas cousas que
que son difíciles saber todo, claro. En este sentido, que falabas, pois, diso, de que a tradición, os temas xa empezan a ser complicados, como é a selección das fontes? Pois iso, que a mellor moitas xa son cousas pasadas e que no presente non están tan vistas, como seleccionas ti as fontes para recoller información? Pois eu creo que maiormente son documentos ou xa sexa iso, documentos escritos ou audiovisuais, por exemplo, o programa do Alalá que había na TVG, ou iso, documentos escritos de artigos, algunha parte de libros, de algúns libros que poida ter eu ou cousas que consulto en internet. En canto a fontes físicas persoais, pois principalmente son grupos de música que entrevisto ou xente que publicara algún libro relacionado coa tradición ou algo así dese estilo, penso. E como máis ou menos o teu traballo diario, como te organizas para estas publicacións, se nos podes contar un pouquinho? Pois intento, case todo vai relacionado cos ciclos do ano e cos momentos, porque sí que estou pendente de, pois, eu que sei, no Entroido, agora que ven o Nadal ou así, pensando como cousas máis concretas para esas épocas, ou eventos que se sabe que hai en determinados momentos do ano ou así, pero outras veces algúns vídeos son como máis atemporais, digamos, esos, non sei, a mellor é cando se me ocurre unha idea que pode ser, que sei, en inverno como en verán, algo mellor, algo máis atemporal, sí que o publico un pouco cando se me ocorre, pero sí, despois outras cousas, claro, son máis ligadas aos momentos do ano. Con que retos te topaches ao facer xornalismo na web? Pois, ao principio, sí que sorprendíme xa, literal, os primeiros días de crear as contas da revista, de que a xente seguira moito o proxecto e así, pero sí que creo que o máis complicado, mellor, de facer xornalismo ou crear contido en redes sociais ou na web, creo que é a constancia, porque a mellor sí que hai un proxecto que mellor que empeza moi a tope, mellor ao principio, pero sí que é máis complicado seguirse mantendo ao longo do tempo, porque, por exemplo, nas redes sociais os algoritmos que se falan a veces non che beneficia ou penalizache cosas que realmente non sabes por qué. E claro, creo que é importante seguir publicando cousas constantemente, a veces ainda que sexa difícil ser constante, pero bueno, que é un traballo diario pouco a pouco, así que casi todos os días son retos que afrontar e seguir para adiante, verdad? Sí, a ver, que sobre todo no xornalismo web pásanos a nos agora un pouco tamén, que temos un par de asignaturas e un pouco máis de web, pero ao final non é algo que te enseñen como tan en profundidade. E supoño que a hora de ter, pois, iso, unha revista pois, digital, xa non é só a información, senón o deseño, pois, como funcionan as plataformas, entonces tamén, non sei, que tarefas consideras ti como necesarias para un xornalista a hora de publicar pois eso, en internet, porque non só é, pois iso, contar, non? Sí, claro, en internet, claro, antes había no medio impreso ou na radio, que sexa, aquí en internet é como mellor que se condensa todo, porque ti nun medio digital, claro, podes meter aí dentro un podcast, un artigo escrito, un vídeo, entonces eu creo que a mellor no xornalismo digital hai que os profesionais teñen como que saber de moitos máis eidos, a mellor. Sí, e máis polivalente e saber adaptarse como en iso, ir aprendendo, claro, pouco a pouco, porque non nacemos todos sabidos de todas as cousas, entón iso, a mellor ir adaptándose pouco a pouco, ir coñecendo distintas cousas, porque canto máis formatos distintos así podes meter dentro do teu medio, máis rico será, eu creo que así tamén máis chega a xente. En este sentido, cales son os principais retos, xa falando un pouco máis, pois o tempo, o diñeiro, para manter un medio independente como é Reolico? Pois sí, como xusto que acabas de dicir, un pouco o tempo e a financiación, o diñeiro, eu creo, no meu caso, sobre todo o tempo, porque compatibilizo, este proxecto con outros traballos, a verdade é que sí que é complicado sacar tempo e a veces dedicarlle todo o tempo que quixera ás publicacións e que queden realmente como a mí me gusta. Entonces, eu creo que o principal reto é o tempo, porque oxalá pudera dedicarme totalmente só a este proxecto, pero polo menos de momento non podo. Entón, iso, o tempo. E en canto a financiación, sí, por suposto, eu conto tamén co bastante apoio da miña familia, das miñas amigas. Por exemplo, meus pais xa desde o principio sempre, cando tiñamos que ir a algún sitio, eles veñen comigo no noso coche e o que sexa.
e sempre me axudaban bastante e sí, a veces sí que, bueno, neste ano que gañei no premio do Carballo Interplay aí sí que dan un pouco de dan cartos co premio, pero bueno, claro, normalmente, polo menos ao principio, é máis tirar de aforros que se teña e así. Vale, en este sentido, nós estuvemos mirando, Rebelico nace como revista, pero por lo que estuvemos viendo agora é tamén axencia, se non nos equivocamos. Entonces, este Rebelico Comunicación estaba xa pensado inicialmente ou foi se desenvolvendo máis tarde? Pois literal foi pouco a pouco, porque cando vía que a xente como que me empezaba a contratar, digamos, porque fíxeme autónoma o ano pasado, en xullo de 2024, porque vía que a xente que me empezaba a contratar e quería que, pois, por exemplo, no caso dos vídeos maiormente ou das fotos que fago para a revista, pois que a fixera para eles. Normalmente son grupos de música ou eventos que me contrataba e sí, literal que non estaba nada pensado porque cando empecé o proxecto non contaba para nada que tuvera como o alcance que está chegando e así, e a verdade é que super contenta porque a partir de Rebelico iso conseguí traballar en parte diso e a verdade é que estou super contenta de que a xente confiara no traballo. E como é a convivencia entre o medio e a xencia? Pois a veces intento separalo, claro, porque non quero que en Rebelico só aparezcan cousas que a xente pense que é un todo publicidade e que me pagan por poñer esas cousas, porque a veces sí que hai os vídeos en colaboración que hai nas redes sociais, pero iso na parte da xencia, nesa conta creína un pouco para visibilizar unha especie de portfolio, digamos, para poñer aí como vídeos ou fotografías que facía para grupos ou eventos principalmente, e iso na parte de Rebelico sigo intentando poñer como a parte iso, xornalística ou contar os eventos ou así, e na outra sí que é parte como a parte profesional, traballos que fago, e intentar contar e visibilizar cos grupos ou cos que traballo ou así, intento separar un pouco as cousas. O sea que a revista é como máis hobby, non? Entendo. Ou tamén o ves agora máis, bueno, entendo que máis profesional, pero creo que sobre todo é parte de paixón, por decirlo así. Sí, principalmente. Era iso, comezou como un traballo a fin de grado, pero tamén era como, o sea, a mí tamén me gustaba moito facelo, entonces non era como unha obriga. Sí. Pero sí, ahora a parte profesional, digamos, é a parte de eso, bueno, da xencia que lle chamo, que aí sí que como que me pagan por ese traballo e na revista sí que a maioría, excepto algunha colaboración que haxa, sí, desinteresadamente por darlle difusión aos eventos ou cousas que haxa. Vale. Xa para rematar, tiñamos unha pregunta así un pouco como a futuro, que é, pois, como ves este proxecto Rebelico como de a 5 ou 10 anos e que consello lle darías tamén, pois, a xente como nós que estamos agora aí un pouco empezando, pois, para poder levar un medio así? Pois non sei, de cara ao futuro sí que me gustaría seguir co proxecto, claro que sí, hasta que o corpo aguante, como sempre digo, e gustaríame que seguira medrando, verdade, e que seguira mellorando e pouco a pouco profesionalizándome como xa fun mellorando desde que comecei. E nada, para as novas xeracións, os novos xornalistas, pois nada, o único que aconsellaría, igual que fixen eu, pois se tedes unha paixón ou algo que vos guste moito, pois seguir por iso e seguir traballando constantemente, porque ao final as cousas acaban chegando e creo que, non sei, pola miña experiencia, que de momento non é moita, pois ese é o consello que podería dar, seguir traballando e facer o que vos guste, porque por aí van vir as cousas boas, porque se estás facendo algo que non che gusta ou a desgana, nótase perfectamente e así. Pois que guai, moitas gracias. Pois sí. Sí, tes algún problema? No, eu estaba ahora reflexionando que, o sea, sí que é verdade que, o sea, na carreira moitas veces como tamén parece que é iso, non este que meter un medio, en plan, dos míticos que hai sempre, non? Sí. O sea, a mí parece como super guai, jolín, en plan, poder facer algo teu, sabes? E que funcione, pero claro, non é fácil tampouco. Sí. É que eu en medios como tal solo tuve unha experiencia na Voz de Galicia que estiven de prácticas de terceiro cuarto, pasei bastante mal, digamos, e dixen, es que xa levaba creo que unha semana e xa dixen, eu aquí non vou aguantar 2 meses, non vou aguantar, aguantei, non sei ni como, pero eu xa dixen, Dios mío, miraba a xente que estaba na redacción, non sei, de 50 anos así, e dixen, non sei como levan así toda a vida, Dios mío, pero claro, non sei, e xa desde o principio, eu como desde pequena, xa sempre fui como moi independiente,
e xa sempre dixen, pois, eu tiro por aquí, depois o que salirá. E nada, pois que guai. Que guai. A mí a verdade me parece chulísimo. Sí, non, e fan falta proxectos como este. Grazas.